O Sergas chama aos galegos maiores de 18 anos para o ensaio da vacina do virus sincitial esta fin de semana. Trátase dun ensaio clínico co que se busca saber cantas hospitalizacións se evitaría. O Servizo Galego de Saúde ven de facer un chamamento masivo á participación no ensaio clínico da vacina do virus respiratorio sincitial, a Briso. A Consellería de Sanidade estuda dende novembro a efectividade en adultos deste medicamento. Esta semana convocou a través dun SMS a toda a poboación maior de 18 anos para sumarse esta fin de semana, iniciativa que aplauden desde o sector farmacéutico. Son campañas sanitarias que podemos decir que incluso con esta vacuna están empezando a funcionar en plan así casi pioneiro, lo que estamos acostumbrados, para evitar despois ingresos posteriores e para evitar que a cousa vaya adiante. E a ver como vai dando o resultado. Todos máis ou menos estamos recibindo nos nosos móviles uns avisos por si queremos participar deste estudo e veremos a ver como se vai desenvolvendo e esperemos que, claro, son iniciativas, como sempre, como outras ocasións ten pasado, estamos a favor sempre de que haxa este tipo de vacunacións e agora si se fai de anticipado por medio de campañas deste tipo preventivas e además de estudios clínicos, pois moito mellor. Non todas as persoas que acudan a esta chamada recibirán a vacina, xa que se determinará de forma aleatoria se os voluntarios serán inmunizados con a Briso, unha das 3 vacinas autorizadas para previr esta enfermidade ou non. Moi clínico, entonces é o virus sincitial e é unha cousa que, claro, forma parte dos estudios que fan moitas veces na medicina clínica e de avances posteriores para despois aplicalo ao que sería o tratamento normal das enfermedades e sobre todo con isto das gripes e con todos os virus. A partir do problema do coronavirus, os laboratorios dedican moitos máis recursos a este tipo de cousas e a ir investigando todo o problema dos resfriados, de gripes e de todo isto, porque está sendo un problema de morbilidade alto e claro, inténtase solucionar. Entonces está ben que por parte de sanidade, pois estas cousas se vayan vendo con anticipación. Este ensaio clínico denominado DAN-RSV Sincigal desenvólvese para coñecer se a vacina xa autorizada para a súa administración reduciría as hospitalizacións en adultos, xa que o virus respiratorio sincitial afecta o sistema respiratorio como pode facelo tamén a gripe. Son virus respiratorios e todo o que é virus é moi difícil de tratar. É moi difícil de tratar porque xa sabemos que o que podemos falar así a nivel coloquial, os antibióticos non sirven para virus, entonces hai que tratar en xeral, hai que tratar de atacalos de alguna maneira, entonces por eso facemos tanto fincapé nas vacunacións e hai moita serie de protocolos para actuar contra os virus e o bo é eso, ir intentando atallalos porque sempre van por diante, sempre é unha cousa tremenda. E en este caso, pois, bueno, vais a facer con estes tipo de estudios e de ensaios clínicos e é importante participarse. Por iso fai un chamamento á participación ás persoas convocadas a sumarse a este ensaio, co que se busca seguir avanzando en materia sanitaria cunha vacina autorizada que protexe fronte a este virus sincitial. Sí, hai que sempre este tipo de colaboracións hai que quitarlle ese medo que pode haber, sempre son con uns marxes moi de seguridade, son calquer persona de sanidade que ten feito prácticas ou que está mínimamente en contacto con ese tipo de estudos, podemos avalar tranquilamente eses procedimentos. Ninguén sale deso, fanse sempre con moitos márxenes de tolerancia e de seguridade. A veciñanza da comarca chamada para participar neste ensaio estará convocada no centro de vacinación habilitado no Hospital do Barbanza, no seu salón de actos, mañá sábado e tamén o domingo de 10 a 2 da tarde e de 4 a 8 da tarde.